Gracias, presidente. Bueno, lamentablemente teño que traer esa pregunta outra vez aquí, porque como xa é costume, a resposta non foi satisfeita en comisión. Como non suelen ser satisfeitas pues, ninguna das preguntas ao goberno, non? O vimos esta mañana a sesión do control co señor Feijo. Na comisión eu preguntei a xustificación que deberían dar sobre as diferentes datas para a finalización da ampliación dos Salnés. Non obtive ninguna resposta, preguntei tamén por eses fondos FEDER e a resposta foi, pues, a risco de ser condescendente, digamos que foi confusa. As veciñas e veciños do Salnés levan loitando, señora conselleira, por a ampliación do hospital e por a ampliación dos servizos máis dunha década, soportando o ningunio da propia administración, manifestándose e, sobre todo, sufrindo personalmente a ausencia de algúns servizos. 4 proxectos a toda hora e o último foi precisamente ese que se lle concedeu a COFEI, que ademais carece de UCI e de outros servizos necesarios. A inicio da legislatura dicían vostedes que a mediados desta mesma legislatura xa estaría ampliado o hospital. É dicir, que a estas alturas xa tiña que estar feita esa ampliación. O ano pasado falaban xa de final de 2014, avanzado tempo foron mudando para 2015, o 16 de xullo deste ano anunciaban vostedes a licitación para a contratación de empresa encargada das obras e en verán dixaron entrega que rematarían en 2017, isto en agosto. En setembro repetía en rolda de prensa do perigo de perder os fondos FEDER e inmediatamente vostedes saíu dicindo que todo estaría rematado en 2015 para que uns días despois, no debate do Estado de Nación, o señor Feijó desdicera, perdón, as súas palabras dicindo que estaría rematado en 2016. E a posteriori, na Comisión Quinta de fai un par de semanas, a directora xeral de Recursos Económicos voltou a mudar e agora resulta que os FEDER en 2015 e o resto pues, non se sabe. Improvisación, señora conselleira, súa xestión zumega irresponsabilidade, propaganda e improvisación. O que sí temos claro é o que di a licitación, prazo de execución 27 meses, cofinanciado 80% cos fondos FEDER. Nos expusemos que o prazo era incongruente co tempo máximo que disponga a Xunta de Galicia para executar estes fondos. E señora directora xeral dixo literalmente, ou vou a leer literalmente porque tamaña elocuencia hai que leerlo literalmente. O 80% das cantidades que ti metes en fondos, o 80% é fondos FEDER e o 20% cofinanciamento. Cofinanciamento FCI. Iso é, en teoría, o que teñen que elevar o título do proxecto. Si eu poño 5,4 millóns de euros, quere dicir que o 80% dese 5,4 son FEDER e o 20% FCI. 5,4 se cofinancia e o resto dos fondos son fondos propios. Señora Mosquera, a ver si vostede ten algo máis de claridade para explicarnos si estes fondos se van a executar ou non. O que quedou claro é que ademais non saben como van facer para compatibilizar estas obras coa asistencia sanitaria. Gracias, señora.